arte ten unha función social. Eu integro a na miña obra, tanto dende o feminismo, do político, da identidade. A igualdade é un dos principios que rexen as nosas vidas, de arriba a baixo, en todos os ámbitos, de xeito transversal e universal. Por iso é tan importante reivindicala e fortalecela dende a arte, dende a creación, dende o artístico. É necesario xerar espellos nos que medrar e recoñecerse para unha e para os outros. Dende o compromiso, dende a beleza, sempre. Crear é vivir, crear é a vida, é dar voz, dar visibilidade ao sutil, dar visibilidade ao que está debaixo das estruturas. Entón, a nosa misión ou a miña misión como artista é facer visible, traer conciencia, mirada, tocar o que non se ve, chegar ao corazón. O meu xeito de camiñar polas marxes, de observar as demais, porque considero que abrindo os ollos a diferenza é o que nos fai máis iguais. Para mí el arte es fundamental, no solo como método de expresión a nivel individual, sino también como herramienta transformadora en la sociedad. Creo que se pueden explicar muchas cosas a través del arte y más aún si se ejerce en la vía pública o en el exterior. Mi proceso creativo surge de esta conexión entre arte, moda y cuerpo, contemplando vertientes como identidad, comportamiento y consumo. Soy una mujer que, como todas las mujeres, vivimos en una sociedad patriarcal y que a día de hoy la igualdad sigue sonando a utopía. Ser mujer y artista implica inexorablemente loitar por la igualdad. A arte y a cultura son reflejos de la sociedad, de sus loitas, de sus miserias, de sus pensamientos. Un espejo no que o público se atopa reflectido como parte de ese todo. Arte e cultura son e exixen movemento. Un movemento que penetra nas fendas das estruturas ríxidas, aceptadas e mortas que se herdan ao longo dos anos. Concibo a arte como ese espazo ou esa habitación propia que tanto reivindicaba Virginia Woolf, que debíamos ter todas as mulleres. Tamén concibo a arte como un vehículo de protesta, de expresión e de visibilidade de todas as cuestións relacionadas coa protesta social. Fundamentalmente, tamén, claro, co movemento feminista. Escoger unha vida laboral que te aparte de lo que sería unha familia ou cuidar a alguén ou escoger tú mesma tu propio camino, non casarte ou non tener hijos, eso ya hace que tengas que luchar contra un tipo de feminidade ou tal vez un tipo de lugar en esta sociedade distinto al resto. Así que yo creo que unha lucha por la igualdad es, al fin y al cabo, luchar por tus objetivos, tus sueños y hacer lo que tú quieres. Para mí é fundamental a presenza das mulleres no tecido cultural, porque para mí cultura é sinónimo de moitas outras cousas, como por exemplo educación. E a educación considero que é a base de todo e a base dunha sociedade igualitaria. Entiendo el arte como una práctica de creación, pero también de compromiso, que permite, por supuesto, impulsar y acercarnos cada vez más a la igualdad. Creo en el poder del arte como motor de cambio. Por esta razón, mis creaciones nacen y se desarrollan como diálogos donde reflexionar juntas. A través del arte podemos llegar a los rincones más recónditos para romper barreras, dar cobijo y sanar. Por ello, tenemos el derecho y el deber de seguir apostando por la cultura y por el arte como herramientas indispensables para alcanzar la igualdad en todos los ámbitos. Facendo arte podemos coñecernos mellor a nos mesmas. Observando arte aprendemos da nosa contorna e poñemos en valor a singularidade e tamén a capacidade de expresar unha idea. Para min a arte fala cunha linguaxe común. Permítenos tecer redes, está lonxe de artificios, se achéganos, únenos, fai de pegamento social. A arte para min é unha chave.